copiloto, por certo, o que se senta no asiento da dereita, que debuta así este ano en competición. De feito, é un dos mecánicos do equipo, pero este ano pois decidía dar ese paso adiante e probar esta nova experiencia. Logo escoitamos a Iván. Antes tamén falábamos hoxe con Sergio Sánchez, o que lle dicíamos que, como é habitual, non podía faltar a esta proba de casa. Non podemos faltar, unha cita dentro do concello, correndo todo por aquí pola casa. Este ano, tendo, por exemplo, o outlet ali de parque de asistencia, pois teníamos que estar, sí. Parece que cada vez máis cómodo, ¿no? Para os pilotos de Culleredo, todo en casa. Impresionante, isto é unha maravilla. Fai uns anos isto para nós era un soño e ahora mismo pois estamos cumplindo. Bueno, como se presenta este ano a proba? Bueno, este ano cambia o formato, pasa de ser do gallego a ser parte do Campeonato de Europa, do TER. Bueno, nós salimos humildemente con o noso clásico, intentando pois dar toda a guerra que poidamos, eso vámoslo intentar. Pero ademais unha proba esta que sí que presta unha especial atención a estes coches clásicos. Sí, exacto, cada vez están máis de moda, a xente a verdad que lles gusta, bueno, pois como decía o eslogan, contigo al fin del mundo, con el 205, non? É un coche que todo o mundo reconoce e moi ben. Bueno, ti que o tes ben preparado, xa moi pola man, cada ano te pregunto o mesmo, non? Ten alguna evolución ou xa non hai evolucións que facerse? A verdade é que ahora mismo trato de evolucionar eu máis que o propio coche, non? O coche a verdade que agora funciona moi ben, trato de coller ritmo porque non teño eu ritmo de carreiras, ao facer moi poucas ao ano. Pero, bueno, aí estamos pouco a pouco e non é disculpa ningunha, vamos a intentar luchar por estar arriba no apartado autonómico. Bueno, ti habitualmente estás nos postos altos da túa clasificación e, bueno, comentabas tamén que este ano, ademais, con un piloto de aquí do Concello, non? Exacto, este ano aproveitando tamén que, bueno, pois que é un rally de por aquí, teño un moi bon amigo que sempre me ven de asistencia, unha persona que me bota unha man desde que éramos moi pequenos. Este ano pois brindamos a oportunidade de que viva o rally desde dentro, non? Bueno, pois aí ven de copiloto e a verdad que se puxo moi ben as pilas e o está facendo moi ben. Imagino que tamén dará gusto poder correr un tramo urbano na Coruña. Eso é impresionante, hoxe pola tarde a verdade que estar ali na salida, ver toda esa zona do Paseo Marítimo, do Castillo de San Antón, bueno, pois correndo na ciudad que naciches, que te criaches, impresionante, moi ben. Pois Sergio, como sempre, moitísimas gracias por atendernos e moita sorte. Bueno, moi ben, moitas gracias, Óscar. Gracias. Pois falaba precisamente Sergi do seu copiloto que facía en esta proba o seu debut absoluto en competición e tamén aproveitábamos para falar con el. Escoitamos a Iván Ferreño. Sí, a verdade que a primeira vez facía moita ilusión salir con un amigo e tuve unha oportunidade e non o dudei. A verdade xa desde o primeiro momento nos puñamos a traballar, collendo notas e preparando todo de cara a carreira. E bueno, aquí estamos, empezando o día, facendo shutdown e moi contento. Bueno, comentar que ti es mecánico de Sergio, que este ano pois das un paso adiante e te atreves a subirte a súa dereita. Sí, a verdade me fai moita ilusión ir con él porque somos amigos de toda a vida e, bueno, que mellor que facelo con un amigo de toda a vida. Bueno, como se presenta para ti? Imagino que todo un espectáculo, non? E todo son cosas novas. Sí, a verdade que sí, aparte temos asistencia ao lado da casa e os tramos da casa polos que anduvemos sempre, toda a vida no coche e tal, e, bueno, con moita ilusión e deseando que todo salga ben. Bueno, de momento pouco me podes contar, únicamente este tramo, este shakedown que xa se fixo en varias ocasións, como foi a experiencia? Moi boa, a verdade que moi boa, o coche vai moi ben, Sergio ten eso moi controlado e moi ben. O coche vai ben e corre moito, non? Sí, a verdade que sí, o coche vai moi ben e Sergio tamén se adapta moi ben ao coche. Sobre todo nestas condicións así un pouquiño que non se sabe se vai a chover, sai o sol, tamén é complicado, sobre todo elixir os neumáticos. Sí, a verdade que sí, a agua este ano parece que non nos quere deixar e aquí estamos luchando con ela e bueno, pero ben, moi ben, a verdade moi ben. Bueno, pois enhoraboa por esta primeira experiencia, esperemos que sexa positiva e que repitas no futuro, claro. Moitísimas gracias, esperemos que sí. Gracias a ti. Gracias.